E dentro dunha semana, moitos estudantes galegos enfróntanse a unha proba decisiva para o seu futuro, a selectividade. Hoxe imos ir ata Vigo para falar cos autores dun vídeo que está a revolucionar a internet. Remataron os exames, fixeron un vídeo e, como non podía ser de outro xeito, querían que o visen outros estudantes e colgarno en YouTube. En cousa dun par de días xa teñen máis de 3.500 visitas. Uns rapaces de Tomiño demostraron con 4 patacóns o que é capaz de conseguir o talento. Gravaron un vídeo para celebrar a fin dos exames, subírono a YouTube e xa teñen máis de 3.500 visitas. Estes rapaces son Carlos, Cristian e Alejandro. Ou Cristian, Alejandro e Carlos. Ou Carlos, Alejandro e Cristian. Bueno, en fin, que se presenten eles. Son Alejandro Rodríguez Cieguez, estudio no IES de Tomiño. Estou facendo o segundo de bacharelato. Eu son Cristian Villaverde da Cruz, tamén estou facendo o segundo bachiller humanístico e preparando a selectividade que temos por semana. Eu son Carlos Alonso Ruzo e estou en segundo bachillerato, pero no bloque científico. Acabaron o curso hai nada e xa van facer a selectividade dentro duns días. Fixeron un vídeo para celebrar que remataran os exames e colgaron en YouTube. En cousa dun par de días xa teñen máis de 3.500 visitas. Moitas das influencias que temos son de YouTube. Pois non sei, queríamos facer algo diferente e, sobre todo, pois meter algo galego, non? Que non somos galegos, entón, xa que a comunidade de YouTube está en galego está bastante pois débil, pois facer algo, non? Un éxito, en fin, e con 4 duros, cos medios que todos podemos ter na casa. Por non gastaron nin en cámara de vídeo nin micro. Que non era de vídeo, pero adaptouse para gravar o vídeo, e logo un programa de edición de vídeo. Sí, mellor. E de momento o éxito xa o teñen. 2 deles queren dedicarse ao audiovisual, malia que o sector estea regular tirando a mal. Polo momento, a Madeira xa demostraron que teñen e que sigan así. A Facultade de Económicas.